de Agustín Fernández Paz. Este libro ten dous personaxes principais. Un deles é Adrián Novoa, afamado pintor, e o seu bo amigo Xavier Louzao, outro afamado escritor. A historia destes dous amigos transcorre a partir dun anuncio no xornal, o cal dicía: véndese casa encantada. Cando Adrián merca a casa, vai vivir a ela e vaille contando todos os sucesos que lle acontecen ao seu bo amigo Xavier, mediante cartas. Na casa parecía que habitaba algún espírito, xa que nunha parede un día apareciulle a Adrián este mensaxe: socorro, Adrián. Adrián non podía vivir con tanto misterio, e un día, intentando buscar explicacións a todo isto, tirou unha parede e atopou un cuarto cunha trampela da que desprendía un cheiro horrendo. Xavier decide ir visitar o seu bo amigo Adrián, pero cando el chega, o seu amigo xa non estaba. E entón, el tamén empeza a vivir aqueles extraños sucesos. Nunha parede aparecíalle socorro, Xavier. E para acabar con tanto misterio, decide poñerlle lume á casa. Para así acabar cos malos espíritus. Tareixa, a irmá de Xavier, vai cun inspector de policía ata a casa maldita, onde non quedaba nin rastro dos dous amigos, como se as forzas do mal os tragase, e a casa xa estaba daquela feita cinzas. Este libro está ben narrado, acaba nun final aberto, e sobre todo ten moito misterio, eu recomendo lelo.